proveedores non ten culpa da política económica do goberno. Gracias. Bueno, simplemente vou a facer tres referencias, unha do goberno, outra ao Partido Socialista e outra a Gañamos, e con isto se vai a rematar o debate. A Gañamos, o único que teño que decir, esa cámara que grave ben, que debe gravar, é as mentiras de Gañamos. Gañamos dice que el Concello tiene millones de euros de facturas sin reconocer. Millones de euros. Mentira. Pero a prova é o informe da interventora. Faro de Vigo, volven vostedes a decir millones de euros de facturas sin reconocer. Que lle cree a vostedes? Pero como eu digo sempre, o tempo dá e quita razóns. E despois de sacar estas mentiras no Faro de Vigo, e máis nas redes sociales, pois a alcaldesa lle contestou coa verdade. E a verdade é que está hoxe o pleno, porque eu teño que ser serio, non como vostedes. E teño que ser rigurosa, non como vostedes, porque teño unha responsabilidade coa que todos os días me vou a dormir, non como vostedes. E, polo tanto, a alcaldesa lles dixo que o que había pendiente é o que está hoxe no pleno. Lles dixo que había pendientes de recoñecer unhas obligacións que sumaban 425.000 euros. Iso é o que ven hoxe a pleno. Por que non viu antes? Primeiro, pois porque antes o remanente de tesorería non permitía pagar facturas pendentes. E agora sí. Por iso o dato que vou a dar do goberno, pois é o que vou a ler da interventora. Lles pode custar pouco, pero eu teño que estar moi satisfeita dos números. E significa que o Concello, o goberno, cerrou o ano 2016 con un superávit de 1.600.000 euros. E significa que hai un remanente de tesorería de 452.000 euros. Pero que, ademais, o máis importante que dice a interventora é que non hai ninguna factura pendente de pagar nin de recoñecer unha vez que se aprobe este montante que é o que xa anunciamos que quedaba pendente para pagar por remanente. 450.000 euros desde hai uns anos para aquí que foron quedando sin recoñecer. E o Partido Socialista, o que teño que decir, é que vostedes non teñen autoridade moral para darme leccións de débedas pendentes de anos atrás. Eu vou a decir unha e 1000 veces, porque solamente sabe o goberno o que nos costou, e os veciños a vos tamén, reconducir a situación que vostedes nos deixaron. Hoxe pagamos os proveedores en un máximo de 60 días. Hoxe cerramos o orzamento en positivo. Hoxe hai superávit. Hoxe hai remanente dun ano para outro. Hoxe temos unha situación como non tiñamos desde que vostedes gobernaron e fixeron unha bancarrota das arcas municipais. Este cuadro, Emilio, cando queira lle dou, porque eu teño comigo todos os días, porque cada vez que o vexo, pois digo, que ben estamos facendo as cousas. Isto quedou no pasado, pero isto teño que recordarlo cada vez que vostedes intenten facer alguna crítica da nosa xestión económica que é impecable. Evidentemente, tardamos en conseguir estes números uns anos, porque de encontrar como nos encontramos a situación non lle podíamos dar volta ao marcador nin un ano, nin en dous, nin en tres. Pero hoxe a situación de Mos é a que había cando vostedes chegaron ao goberno no ano 2003. Volvemos a ser un concello con cartos na caixa. Volvemos a ser un concello que pagamos. Volvemos a ser un concello que os proveedores se pelean por vir a traballar con nós. E vou a dar un dato. No ano 2007, ano electoral, a alcaldesa socialista deixou un recoñecemento extrajudicial de 3 millóns de euros. Sabe o que significa? Pois que quedaron 3 millóns de euros de facturas pendentes de un ano para outro. Pero isto non o digo eu, isto dice a interventora. E cando queira, estes documentos que teño aquí, os entrego, porque non son meus, son do Concello de Mos, e son para que todos os vecinos poidan ver. Procedemos á votación deste asunto. Votos en contra. Partido Socialista, abstencións. Gañamos, BNG. Votos a favor. Partido Popular queda aprobado por maioría. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é Ordenanza Municipal de Administración Electrónica. Ten a palabra a secretaria. Perdón, solicitude da Comunidade de Montes en man común de
votación do edificio. Dictaminouse na comisión informativa favorablemente con os votos a favor do Grupo Popular, Grupo Socialista, e gañamos e o BNG. Ten a palabra, gañamos. Nos, como outras veces, pues, a seguridade de vosas, pues, é algo importante. Non se escoita, Toricino. Sí. Como outras veces, a seguridade de Montes realiza unha labor importante no Concello, pues, nós estamos a favor de esa reducción, somos a comisión, mantemos o noso. Gracias, Partido Socialista. Bueno, pois nós, como xa se fixo con outras unidades, diríamos que, bueno, o contrato que fora máis ou menos igual para todos, que non hai distincións. Por tanto, vamos a estar de acordo. Gracias. BNG. Ben, na vez pasada, todos era de Rosso, e nós dixemos unha cosa que queremos manterla. Por exemplo, neste caso, un orzamento de 182.000 euros, se lle condonan 2.000. Creo que a Comunidade de Montes tamén a unha área social, pero ten capital suficiente para son impostos que final repercuten en todos. Creo que hai que ir mirando estas cousas porque, bueno, na situación cultural, vale, pero a Comunidade de Montes manexa moito dinheiro como para andar pues, quitándolle, pues, perdonarlle 2.000 euros en impostos. E vou votar a favor porque, se non, ao final, como sempre, somos humanos na película, pero vayamos pensando un poquinho nestas cousas. Eu lle agradezo, pero o criterio debe ser algo máis que somos malos na película. O criterio debe ser que está convencido de que hai que modificar. Eu creo que o goberno está convencido da labor que fan as comunidades de Montes, non todas, pero a maioría, en beneficio dos vecinos. E creo que eso, pois, ao final, a comunidade de Montes vai a ser igual de rica ou de pobre con 2.000 euros máis ou menos, pero é, pois, un xesto, non? De que o Concello, evidentemente, asume esa obra como unha obra pues, que é prácticamente pública, porque vai a ser para disfrute de todos os mosenses. Procedemos entonces a votación, votamos todos. Sí. Solamente un inciso. Sí. É que, vamos a ver, o mellor o tema de Comunidade de Montes se mira de outra maneira, porque en algúns sitios está actuando de outra maneira, hasta incluso con repartos equitativos, os comuneros e todo eso, pero que eu sepa, por lo menos as de nós, non o están facendo. Está repercutindo a maioría da inversión en fondos sociales, culturales e demais. O sea, non é... claro, se mira solo como Comunidade de Montes, pois o mellor, efectivamente, non había por qué ter ese tema común, pero non. A maioría son fines culturales e sociales. E repercuten en todos os vecinos. Merece unha atención. Pois sí, Emilio, gracias. Comparto completamente as súas palabras. Procedemos a votación, votos a favor, aprobámoslo por unanimidade. Ahora sí que vamos á ordenanza municipal de administración electrónica. A proposta foi aprobada, determinada por unanimidade que por todos os concelleiros correspondientes da Comisión de Formación. Intervencións? Non hai. Votamos a favor? Todos a favor. Partido Popular, gañamos, BNG e Partido Socialista por unanimidade. Quinto punto, modificación da ordenanza municipal reguladora da circulación e tráfico do Concello de Mos. Esta proposta foi aprobada por maioría, dictaminada favorablemente por os votos do Grupo Popular, do PSOE, do BNG e do gañamos. Intervencións? Sí, bueno, nós teníamos unha dúda que quedou aclarada na secretaria sobre a viabilidade de tirarnos os vehículos da vía, que era iso que é legal, e por outro lado, pues, ese punto está copiado a pé de líquere da ordenanza medioambiental que aprobamos no punto. Por lo tanto, pues, si nos votamos. Alguna intervención máis? Votamos a favor todos, votos en contra, abstencións, votos a favor. Por unanimidade. Sexto punto, concesión de medallas do Concello de Mos. A proposta foi dictaminada favorablemente por la mayoría, por votos a favor do Grupo Popular, a situación de gañamos, PSOE e BNG. Intervención, gañamos. Sí, bueno, nós pensamos que ainda que se podía haber dado outro matiz no sentido de calcular de Montes, asociar a medalla aos centros culturales respectivos, que son os que dinamizan, digamos, as inversiones que comentaba antes Emilio, de que, bueno, son comunidades de Montes
que fixeron moito para o Concello, non? Aí está este edificio, está o edificio de ese edificio fantástico de Rosas, que hablaron música. Se non ver esas comunidades de montes detrás, pois eso non estaría aí, non? Como cabal, o grado deportista, pois non cabe ninguna duda, e a Casa Gallardo, pois, bueno, se alguna institución privada ten historia neste Concello, pois, desde logo haberá máis que a Casa Gallardo ten, con aires novos, agora os concertos eses primeiros fins de semana de cada mes. Por lo tanto, pois, imos votar a favor, ainda con eses matices, digo que nos hubiera gustado que fuera asociado aos centros culturales respectivos, o Centro Cultural del Torroso e o Centro Cultural de aquí de Mos, porque se non houbera personas aí dinamizando pois esas inversións que son os cartos, no mundo dos cartos son tan importantes, pois pouco se hubiera chegado onde chegaron esas dos parroquias con esos dos grupos punteiros respectivos. Gracias. Partido Socialista. Partido Socialista está a favor da concesión de medallas a estas 4 asociacións. Bueno, é só recalcar que fai nas últimas xa habíamos dito de darlle a Casa Gallardo porque era o centenario. Daquela creo que hubiera sido, a ver, ahora é bonito tamén, pero hubiera sido porque facía os 100 anos. Pero bueno, estamos de acordo con a concesión. Gracias. Venga. Ben, non estaba comenzando na comisión, a Casa Gallardo chega tarde, pero nunca... Bueno, está ben. Chega tarde no sentido do... Tiene que ser como éramos 100 anos. Incluso estaba viva a persoa en aquel momento que estivera ao frente. Agora esta persona morreu, entón é unha pena. Non se escoita, Javier. Bueno, vale, aí además, buena proposta, estamos de acordo en isto. Non solicitaríamos por parte da presidencia poder votalas por separado. Nos mantémonos, tal como dixen a comisión, a primeira monte del Torso, non vemos por que se va a dar isto a cultural, insistimos, non ten sentido, vale, a área cultural. Quien está facendo o labor cultural é... Non entendo, non ten sentido? Darlle a medalla ao traballo cultural. A comunidade de Torroso. Porque está facendo o labor cultural e o centro cultural de Torroso. Vale, o de Montes ten que traballar no monte, xerar ingresos e, como dicía Emilio, pues, invertirlos. Pero non ten sentido darlle a comunidade de Montes isto. O sea, non ten sentido. Aí sí estamos en contra desa medida, además absolutamente, porque non ten sentido. E sería, se acaso, un menosprecio ao labor que está facendo realmente o centro cultural. Depois, además, polo labor social, que ao final a labor social tamén está facendo todo o mundo. Entón, claro, por que damos a Mos agora mismo? Que ao final, es que se está desvirtuando todo o tema de medallas que non ten moito sentido, non? Nós, por eso, podemos votarlas por separado. Queremos votar, si pode ser. Si non, o noso voto sería unha abstención. Bueno, siempre acabo igual contigo, Miguel. Qué pena. Vamos a votar como ustedes digan. Es que votar por separado, votamos. Eu quería empezar a miña super breve intervención porque creo que está máis que... Non se escoita. Está máis que falado todo isto na comisión informativa, pero bueno, non hai moito, eu leía no xornal que o BNG se queixaba de que nunca se aceptaba ninguna proposta desde a alcaldía. Eu creo que vostedes non poden queixarse de que hai moitísimas mocións que presentan que se lle arroban, completamente hoxe creo que son 2, pero isto ten pasado máis veces. E Casa Gallardo, a pesar de que Patricia decía que había proposto eles, eu me parece que fora o bloque. Me parece. Ou eu que tiña na mente de que o bloque había sido o que había pedido no seu momento pois que Casa Gallardo debería de ter unha distinción. Eu lles decía, bueno, pues que se debería, pero non ese ano, porque pues creo que era Miguel Carrera, que tamén cumplía anos, non tantos, e obviamente non hai comparación a hora de movimento económico, de xenerar traballo as persoas e demais, do que era unha cousa e a outra, con
unhas diferencias que podamos ter cada grupo e cada maneira de pensar de cada uno. Pero eu les decía que se faría. Estou segura de que pensaban de que nunca se iba a facer. Saben que sí, o sea, me pareceu que na seguinte ocasión non se escolta, non? A ver. Sí. Pois me pareceu que na seguinte ocasión debería de recoñecerse xa a labor desta casa, desta familia, que non solamente os anos que leva aberta, non? Sino que creo que o máis importante é pois, como manteñen esta última reforma, pois a verdad que é unha forma de ver como a historia de Casa Gallardo vai a permanecer viva, espero que por moitos anos. É un lugar emblemático, porque ao final está na entrada do noso municipio, creo que coñecido, lugar de encontro, de quedar, vamos, de personas moito máis alá de lo que é o noso concello. Creo que o das comunidades de montes, secretaria, me parece que eu non vou estar lendo aquí os currículos, pero estarán na acta despois. As comunidades de montes, cando pensamos en darlle este recoñecemento, pois isto pode pensar un que apareceu antes o huevo ou a galiña, non? Cando falamos entre a comunidade, o centro cultural, tanto aquí como en Torroso. Están moi vinculados. É dicir, ao final, un xenera a economía e o outro move as persoas. Pero a hora de un ver outros concellos, de ver a realidade de moitas comunidades de montes, eu que teño relación con moitos compañeros alcaldes de outros municipios, pois é para presumir o que fan estas comunidades de montes, porque non tiñan por que facelo. Non tiñan por que facelo. Ao final, os centros culturales, é certo que moven a moitas persoas, que son a alma da cultura deste concello, pero tamén detrás están as familias, os pais, os avós, que son ao final o seu contribuído económicamente a que haya nenos, máis non tan nenos, movéndose, e tamén porque hai que pagar. Son máis as familias. A pesar de que, insisto, hai un traballo de voluntariado detrás tremendo. Pero Torroso e Mos son un exemplo a seguir, porque gracias a estas dúas comunidades de montes podemos ver como estas parroquias cambiaron radicalmente nas súas infraestructuras, servicios, instalacións, pero non solamente as súas parroquias, sino o concello. Ese centro dotacional é exemplo na provincia de Pontevedra. E iso non o pode facer un centro cultural. Ten que haber detrás un motor económico e que queira facelo, porque tiñan intención de facelo ou non. Miguel mismo me estaba dicindo agora, traballar no monte, sin dar ingresos, efectivamente, pero podían solamente traballar no monte como a comunidade de Montes de Mos. A comunidade de Montes de Mos fai un traballo no monte excepcional, están nos montes para ver de cuidados, e xeneran traballo a esta parroquia, porque cada ano contratan unha media de 10 personas. E podían quedarse aí. No, porque ademais, pois a repercusión que tivo para todo o municipio restaurar este pazo, que tivo a axuda da Xunta de Galicia, de Deputación, iso é menor, iso é uns graniños de arena que ao final se sumaron, pero o motor económico desta rehabilitación foi a comunidade de montes. E todo o que van a facer agora, pois aí ao lado, vai a ser un parque maravilloso, unha zona verde maravillosa, para disfrute de todos e de todas. Non tiñan por que facer. Por iso que creo que vamos, o punto de partida de todo o que hai en Torroso, en Mos, e despois, en segundo plano, no municipio, son as comunidades de Montes de Mos e de Torroso. Cando nos falamos, cando nos referimos a patrimonio cultural, patrimonio para poder acometer calquera tipo de acto, para poder acoller aquí calquera evento e recibir a calquera personalidade, sexa do mundo que sexa. Non vou a continuar porque sinto o que digo, que de verdad creo que podría estar falando toda a mañá da comunidade de Montes e Torroso de Mos. Creo que hai un largo currículum que eu non quero mermar aquí porque non hai tempo e non quero facer un resumen. Creo que o mellor é que quede constancia na acta do que estas dúas comunidades están a facer, porque non é que fixeron, están a facer e estou segura de que isto non queda aquí e seguirán facendo. Comunidades de montes pioneiras, estou segura que na comarca, me atrevo a decir Pontevedra, que traballan na man do municipio, que iso é moi importante, e traballan na man da parroquia. Comunidades de montes que tendan a man os veciños, que
que non gastan os fondos en defensas xurídicas no xulgado para ter que defender patrimonio en contra dos veciños a nivel particular, todo un exemplo. E, por lo tanto, sí que detrás hai un montón de cultura dos centros culturales, das familias, dos nenos, das mulleres, dos maiores, pero creo que o punto de partida é o motor económico das comunidades de montes. Creo que a Escola de Música temos unha sorte grandísima de poder ter unha escola de música, un conservatorio que non é municipal. O gasto é tremendo, os problemas son tremendos. Eu teño unha experiencia de que habíamos intentado ya nos poñer en marcha un conservatorio e desde Gondomar que o tiñan, nos botaron para atrás dos problemas que iso lle daba o Concello, non? E cando lle explicábamos que a nosa escola estaba nas mans de un centro cultural, pero por suposto con unha comunidade de montes detrás, pois a verdad que é de agradecer moitísimo. Quen sostén a Escola de Música? Os pais. Os conservatorios, o conservatorio o sosteñen os pais, basicamente, con a axuda que lle dá o Concello, pero os pais. Pero se non estive a comunidade de montes, non podrían ter esas instalacións, non podríamos ter un conservatorio. Por iso que creo que as labores do Centro Cultural Santa Eulalia e do Centro Cultural de Torroso son tamén para poder otorgarlle esta distinción que se pode pensar para a seguinte convocatoria. Creo que podemos recoller isto para facer a seguinte convocatoria, pero todo isto empeza porque hai un motor económico, hai intención e hai ganas. Votamos por separado? Sí, unha pequena cuestión. Un pouco, por saber, por falar o tema das medallas, nos incluso propuséramos quitarlle a pórtico básico, e ao final non se quitou. Claro, digamos que ao final as medallas están moi ben, todo moi, unha cosa moi chula, pero ao final a veces hai que dar un golpe na mesa e dicir, pois, fuches un nefasto empresario, pechaste, podes frente á rúa, te quitamos a medalla. E non se fixo. Entón, isto das medallas, a ver se me entendes, que son cosas que o goberno fainas, as trae, nós a veces podemos aportar algo, a veces non, pero as trae despois, pero ao final, o que queremos nós, que se quite unha medalla, por exemplo, a unha persona que actuou mal, non se quita. Entón, claro, as medallas ao final non, a mí nos parece que un pouco de parafernalia, vale? Que as merece alguna xente, sí que as merece, por suposto, vale? Ninguén dice o contrario, pero ao final se desvirtúa, porque ao final hai que dar medallas e ao final, non sei, vamos a ter que buscar esas pedras para dar medallas dentro de unos anos. Bueno, pois, cando non haya quen enterar de medallas, pois evidentemente non se fará, pero de momento temos un concello tan rico en galardóns deportivos, empresariais, culturais, sociais. Miguel, Pórtico foi un referente hermoso. É certo que acabou como acabou, pero cando se entregou a medalla, a ver, era un orgullo ter unha empresa como a Pórtico, unha empresa coñecida mundialmente, que estaba aquí e que gracias a esa empresa traballaban un montón de personas ao municipio. Ahora me dice, vamos a retirar a medalla. Pois podemos falalo, pero creo que non é cuestión. Votamos entonces por separado. A primeira vale, pois a primeira é a medalla para Casa Gallardo, votos a favor por unanimidade. A segunda para a Comunidade de Montes de Mos, votos a favor. Abstencións, BNG. Perdón, votos a favor, votamos outra vez, unanimidade na Comunidade de Montes de Mos. En contra. En contra. Non repetimos, entonces votos a favor, BNG en contra, queda aprobada por maioría. Medalla para Susana Alonso, votos a favor, por unanimidade. E medalla para a Comunidade de Montes de Torroso, votos a favor e votos en contra, BNG, queda aprobada por maioría. Pasamos entón ao otorgamento do nome de Soledad Castro ao Pabellón Peña de Francia. Dictaminous a proposta con maioría de votos favorables do PP, profesor de negar a extensión de Gañamos. Alguna intervención? Sí, Silvia. Perdón, Gañamos.
nos hubiera gustado que se trouxera iso cando estea acabado o pabellón. Cando estea acabado o pabellón, porque eles agora, con esa ruína que temos ali, pois nos saqué un pouco fora de sí, pero o que non podemos é reconocer que Soledad Castro, por a cercanía que ten ese pabellón, porque seguramente todos os seus vecinos levan a los nenos disfrutan de ese futuro pabellón, non do anterior pabellón, que temos caído ali e pasado mal os nosos nenos, pero bueno, esperemos que Alberto cumpla a súa promesa, que ese pabellón sea un modelo e bueno, que le poñan o nombre non agora, No, pues no hay para pasar. porque, bueno, sería tristísimo que aquel montón de pedras tuviera el nombre de Soledad Castro. Bueno, pues eso. Gracias, Partido Socialista. Como Partido Socialista vamos a votar a favor, estamos totalmente de acordo. É unha forma de recoñecer os logros que levas no momento e, bueno, desexamos que consigan moitos máis. Gracias. Miguel? Tal como dixemos na comisión, nos, o tema de Tamar, eu casi deixaría encima da mesa hasta que realmente este aplazado, porque eu deixaría, ni o aprobaría hoxe, e unha vez que este feito, como estaba público, a verdade é lamentable. Non me fío de vos, faltou decir eso. Bueno, neste caso sí. Bueno, pois o motivo de traer aquí hoxe este nombramiento é primeiro porque temos o proxecto prácticamente terminado e esperemos que empece a contratación, pois, os cartos somos do Concello. Sí, claro que sí. Entonces vamos a empezar a contratación cando terminemos o proxecto, supoño que en un par de meses. No verano iniciamos a contratación, é unha contratación aberta que vai levar o seu tempo. En canto se termine se comenzará a obra. É unha obra pois, que ao final ten unha remodelación integral prácticamente. O seguro nos facía pois, o que asumir as paredes que caíron. Temos unha solicitude presentada na Xunta de Galicia para todo o que o drenaxe na parte do chan e nos queda pois, agora o que vestuarios novos, un aislamento completo do tellado e demais que ascende aproximadamente todo a 300.000 euros. Entonces, nos parecía pois, que este é un pleno onde ao final pois, aproba unha serie de galardóns que posiblemente hasta a próxima legislatura non vai haber outros. Posiblemente non, con toda a seguridade, este tipo de galardóns se fa unha vez a legislatura. Entonces, bueno, pois, que había un pouco traelo aquí. E ademais que sabíamos que en Dornelas ayer iban a facer unha pequena homenaxe en San Franco, acaba de vir o Concello a recoller tamén a súa última galardón que lle fixemos por o seu último logro e nos parecía un momento máis oportuno. A partir de agora, pues, trataremos de que as obras se terminen canto antes para que só le poida ver as súas letras na parede de Peña de Francia canto antes. Votamos entonces esta proposta, votos a favor, apróbase por unanimidade. En comunicacións de Caldía non hai ninguna e pasamos a moción, que a primeira é a moción do BNG, que insta a Confederación Hidrográfica do Noroeste a unha recuperación integral do cauce do Louro ao paso polo noso concello. Foi tratada en comisión. Intervención, Miguel. Ben, creo que houve moito consenso, hai que rectificar varias cousas, vale? Falando que o Partido Socialista teña razón, eu teño aquí na palabra mal, pois en caudal, afinar e cauce, por o mundo por despiste. Ganamos tamén Cooperación Hidrográfica Minoxil, non Noroeste, se rectificará. Bueno, o que falamos, eu creo que é importantísimo traballar todos juntos en esta recuperación. Como dixemos, aquí todo o mundo foi consciente de que é unha zona moi bonita para pasear. En mellor con mellor feito mal feito o paseo, podía ter ser outro xeito, pero está feito xa, por tanto está ben, dixémoslo así. Entón hai que, as fotos son lamentables toda na zona do medio, o sea, muros caídos. Por parte do goberno municipal se comentou que, bueno, que se continuaba facendo presión, digamos, urbanísticamente a nivel de disciplina. Por lo tanto, tamén se queréis se pode quitar, se pode incrementar, se pode continuar, o sea, non hai ningún problema. Eu creo que é básico traballar entre todos
a nosa parte limitada, sería a nivel de urbanismo, pero sobre todo a Confederación e o Ministerio. Hai que de unha vez se meta en mano este tema. Outra vez falamos tamén de algo dos regatos que verten aí, non sei como meteo aquí, se acaso despois facemos un engadido, vale, para pasarlo tamén á secretaria. Pero bueno, digamos que foi un consenso entre todos e nada. ¿Alguna intervención? Votamos. Sí. Bueno, pois desde o Grupo Socialista decir que efectivamente na comisión nos estuvemos porque había un tema que non estaba, non é que non estuvera claro, é que estaba hasta comprometido. Cando se falaba de que se permita a recuperación integral do caudal do río Lugo. Entonces, iso implicaría eliminar os regadíos todos que hai, que son muitísimos, e donde ahora se están incluso tratando de legalizar unha nova normativa, e iríamos en contra, pois, o máis grande que hai aquí, que son 120 ou 130 regadores. Entonces, era a nosa posición, que parece que non se entendía, pero claro, non podíamos ir en contra esa de golpe contra eses máis os outros, que son pois, outros tantos seguros en tantos outros. E con esa corrección, o Partido Socialista vai votar a favor desta moción. ¿Alguna intervención máis? Votamos a favor todos, entonces, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. A segunda moción de denegar, pois, é para combater o deterioro medioambiental que está a producir a invasión da cortadería Selloana, Herba, Penacho, Rumeiro, Carrizo da Pampa. Foi dictaminada a moción na Comisión Informativa de forma unánime favorável aos propostos. Ben, tal como falamos ali, repito un pouco os argumentos, temos moitísimas especies invasoras, tanto plantas como animais. Temos que empezar a permar un pouco de todo isto, non? Dentro do que nos podamos facer. Obviamente aquí tenemos que haber máis implicación, pero a implicación, se esperamos por ela, seguramente podemos seguir esperando moito tempo, non? Entón, de parte do Concello, se falou outro día, o que sí insistimos é que non se tome tampouco a mellor que non se tome a pé da letra todo o que está dicindo aquí, pero no sentido que urxir ao goberno municipal a gastar un bando, pois non ten por que ser que non é ni pasado. É un labor que ten que ser, que a mellor pode ser dentro de 4 ou 5 meses, cando sexa, non? Vale? Pero hai que empezar a traballar neste sentido. Falamos, por exemplo, do que pasou coas palmeras, que están morrendo por aí, temos as velutinas, temos tamén unha mosca dos cítricos, temos un pouco de bichería, que isto vamos dentro de pouco, non sei ni como estaremos. Entón, eu creo que isto, sobre todo a xente se cree que é de adorno, porque é un pouco chula, pero isto se expande como nada. O penacho, unha vez que é a semente, ese penacho pode voar kilómetros e se expande, vamos, de verdad que é un momento que meter mano isto, non? E sobre todo tamén o concello a nosa parte sería, como falamos outro día, darle unha charlas para as parroquias, darle unha alternativa aos cidadáns, e a quitas, donde meterlas, entonces hai que facelo, empezar a traballar, insisto, hai que empezar, vale? Non é ni para hoxe ni para mañá, pero a nosa proposta é empezar neste tema. Sí, un pouco, isto de acordo con Miguel, o que quedamos outro día, que sobre todo o primeiro punto é facelo xa inmediato, creo que foi o que falamos todos, o segundo e terceiro ir traballando, buscando alternativa e facendo un plan xunto co que nos propoñan tamén desde outras instancias. ¿Alguna intervención máis? Quizás por engadir que se podía incluir desde de alguna ordenanza como de medio ambiente a abolición de plantar este tipo de planta ornamental dentro das parcelas, porque va a formar espallarse e al final de divulgarse por todo o concello. Se cada posibilidade, habría que estudiarlo cos técnicos, cos xurídicos, para ver que cabida podría ter. ¿Y la secretaria? Normativa superior. Por iso falábamos, Miguel, outro día na comisión de que primeiro depende dos de arriba para nos poder facer os siguientes pasos. Eu creo que o planteamento foi correcto, porque había consenso xeral na comisión, que agora durante este mes, non se nos damos marzo, pois aparece concellos como que algúns de Galicia que son concellos neste tema, pois investigar como que debe ser resultado, porque eu creo que necesitas modificacións efectivas, porque se
se os vecinos empezan a poner a marca por aí, e como falamos outro día, que hasta 30 kilómetros se pode expandir a semente, pois non pasa nada. Ojalá todos os concellos de Galicia tiveran esta misma actitud, porque non estamos falando de ninguna riqueza económica de ningún tipo, senón dun problema que estamos creando, non? Muy bien. Votamos entonces votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a los de preguntas. Me disculpan que no tengo que presentar. Se queda otra entrada. Buenos días a todos. Esperemos que el intercambio esté recuperado. Seguimos aquí. Entonces, eu fago as preguntas, pero bueno, creo que como casi sempre aquel edificio a mesa onde eu me paseo, pois vai ser o centro da minha intervención. Bueno, o muro do hilo de San Antonio é un expediente que está aberto. As preguntas que vou facer teñas escritas, depois vou as paso. Se vou as ver tal cual, para que se queden por escrito, para que despois teña menos traballo a secretaria e non hai secretaria. O muro de San Antonio preguntado en urbanismo polo expediente 2016-773, que ten un informe técnico de Xaneiro, referente ao muro, vale o hilo de San Antonio, que está realizada hai varios meses o informe da Policía Municipal e o técnico calificatorio de infracción grave e depois se toma a legalidade polo non tranquilo. A pregunta é por que está paralizada a tramitación. Non está paralizada, simplemente sigo o seu proceso, igualmente con o muro que está ao lado, que vai todavía máis lento e anterior. Os técnicos marcan eles un pouco o criterio, pero bueno, aí hai varios muros que incumplen. Non este do hilo de San Antonio, dice Gabriel, é a continuación do muro da Comunidade de Montes. Os técnicos me dicen que está paralizado porque tienes que dar a orden que non son a técnica. Eles deciden o que hai que facer. Eu digo que o que dicen. Pois mellor falamos co técnico diante, os tres. Me parece boa idea, técnico. Bueno, este é un prego para ti tamén. Unha pregunta: dadas as posibles irregularidades referentes sobre o tranqueo, altura e ocupación reconocidas en base aos datos técnicos que figuran no expediente UIR 2017/08 de reposición á legalidade que presenta a construción da nave de Fon sita na avenida de Consello Espectador número 59, licencia UR 2012/9, a pregunta é por que non se paralizaron esas obras ante a presunta inadecuación á legalidade. Estas son as respostas no expediente, o cal debeche mirar 20 veces, por lo menos. E falache cos técnicos todos, outras tantas. Creo que sabes as respostas todas, do edificio. O sea, a segunda parte cal é o motivo de que non se realizasen os plazos legais correspondentes e medidas pertinentes desde a concesión da licencia no 2009. Cando existía alta sospeita de irregularidades se constituía este novo relevante impacto paisaxístico que provocaba e provoca unha alarma no vecindade. A mismo, pero se non tes outro tema, ese creo que o levas falando meses en urbanismo. El canal sigue aí, sigue tal cual. Non sei moi grande, hai moitas outras cousas. Bueno, hai moitas cousas. Non nos ocupamos de todos, non só dunha zona. Ai, perfecto. Dices efectivo pago de traballo da medición a empresa de Consultores SL cita en Rivadavia e a medición está cuestionada? Non teño ni idea, non levo os pagos. Home, non levo a parte de cando pagan ou non pagan unha factura. No, como está cuestionada a súa medición. Pois se está cuestionado, o técnico habrá feito un informe en contra e non permitirá pagar. Bueno. Cales son os motivos que levaron a Consellería de Urbanismo ofertar este traballo a unha empresa adosada da comarca da Lourinhã
tendo aquí numerosas empresas capacitadas. Pois era de mellor precio das tres ofertadas, primeiro se quedou unha de Pollo que era máis cercana, a cal debeu estar un mes dando nos labios, non chegou a facer a medición. Esta fía que actuou antes. No, o motivo era porque hai empresas na zona de Porriño, na zona de Vigo, na zona de Mos, capacitadas para esta labor. Entón, nos extrañou unha persona. Sabes perfectamente que presentaron un presupuesto máis alto. E o momento no Concello de Tres seguir con máis barato. Pero por que entrou esa nesas tres? Porque presentou. Hai alguna norma para prohibir de alguna empresa que se presentou ou non? No, pero non sabemos que ese procedimiento leva o Concello de Oferta das empresas. Expediente o ter supermirado e contestado por todos os técnicos. Non ten lugar a falar máis dese tema. Logo sacamos as medicións que propón o xefe de servicio de supervisión e intervención administrativa do Concello con data 5 de maio de 2017. Él mismo tendrá que responder a esa pregunta porque foi o que se dirixiu a Refón a empresa que estás nombrando e lle explicou que quería que me dieran e o que non. E se non está conforme o que él pediu, sería o que tiña que informar que non. El deulle o beneplácito e deulle favorable, o cal estará como el mandou. No, él dice que recomienda que se pague unha medición. Niño, tamén agradezo con o técnico competente que acabas de nombrar, ti presente e eu presente. E aclaramos mellor os tres. Perfecto. Bueno, pues en caso de que, como esta medición ainda non se realizou, que medición non se realizou? A última que propongo técnico. A mí non me parece ninguna medición nova. Solamente hai que ver o a resolución. Pois falamos con o técnico e que faga a medición correspondiente. O ideal é que a faga el mismo. Igual non tiñes estar máis informado que eu, Pois igual sí. Alguén dice que se realice unha nova medición. Pois eu propoño que a faga el mismo. O Concello lle pon os medios que necesite. El fixo un informe de que... Un informe do técnico, non do técnico arquitecto, do técnico xurídico. Municipal. Do técnico xurídico. O ideal é que, Troitiño, vamos a entregar un trato. O ideal é que faga el mismo a medición, o Concello lle pregunte... No, tamén pode facer a medición. No, que tenga que facer a medición é Manuel Toucedo, que é o que leva ese expediente. Él dice a veces que porque non ten medios suficientes, entón o Concello lle pon a súa disposición todos os medios que necesite para que faga el mismo, a medición. Bueno, pois que conste en acta é que sí, por favor. porque nós pomos aquí que se realice unha medición fidedigna por empresa seleccionada por os servicios técnicos municipais, perfecto, como dice... E que agradece que informen ao goberno antes con posición, pode ser. No, que eso é un informe está en o expediente, o eu non estou basado en un ópino de Toucedo, estou no informe que está escrito con data 5 de maio. Non necesito explicacións, Troitiño, non sei nada. Manuel fez a medición... Que non é Manuel. Que xa está. Sí, que vai añadir mito, lo jurídico. Sí, eu que fixe o informe. Pois, secretaría que conste en acta que debe ter que facer a medición jurídico, que eu sepa, as fan os arquitectos. Dice que se faga unha nova medición. Que non dice Víctor Jurídico, claro. Pero terá que facer a Manuel Toucedo, que é o arquitecto, digo eu. Non sei. Le fai unha proposta, esa proposta estará... Home, non sei, secretaria como jurídica, corresponde ao jurídico facer as medicións? Non, a proposta... Tería que facer ao arquitecto, non? Correspondiente que leva o expediente, pois xa está. Manuel Toucedo fará esa medición. Que fai a proposta que se faga unha medición co retranqueo, coa altura, coa ocupación, exactamente o que dice eso, a pie da letra, e nós pedimos que se escolla unha empresa que por fin fa unha medición fidedigna. Troitiño, non se vai escoller ninguna empresa, a vai facer o arquitecto municipal cos medios que necesite. Vale, pois moi ben. Eu creo que é o ideal. De que esa sea a actitud, que o propio arquitecto foi o que pediu que fixera unha empresa. Se agora non lle vale o millón que faga el mismo, acabemos o expediente unha vez. Me parece perfecto, que pasa aí informe, se acelera ao máximo a tramitación. Dependerá do arquitecto Manuel Toucedo, que ten que levarlo a cabo. Levarlo ou propone a contratar unha empresa? No, o ideal é que faga o arquitecto municipal, que acabamos de chegar a ese trato, que lle pone todos os medios que necesite, que ele fai a medición correspondiente, a fai o antes posible e cerra o expediente o antes posible. Xa está o tema cerrado. Este é un prego que vai dirixido á alcaldía e ao equipo de goberno que presentamos en relación con unha nova da letra, que é un motivo que sea anteriormente,
para que se copie o que da letra. Prego que se presente o Grupo Municipal Gañamos en breve final para que a alcaldesa de Mos e o equipo de goberno coordina a acción municipal comarcal a fin de conseguir que a Xunta de Galicia recupere para os servicios sociosanitarios públicos o antigo Hospital do Rebullón. Dado que o edificio do entorno do Rebullón é un lugar público ubicado no Concello de Mos, gestionado pola Xunta de Galicia, consideramos que debe ser unha prioridade deste Concello conquerir a Xunta de Galicia a súa recuperación e a adecuación e adecuación aos servicios sociosanitarios. Conscientes desa necesidade para evitar o deterioro deste edificio, numerosos concellos do sur da provincia que representan 450.000 habitantes, Mos, Tui, Cañas, Porriño, Vigo, Redondela, Gondomar, Salceda, Mondariz, Ponteareas e Bayona, nos que se presentou unha moción consistente en instar a Xunta de Galicia que en breve plazo debe acabar a recuperación do antigo Hospital de Rebullón e organice a implantación de servicios sociosanitarios públicos como poden ser residencias psiquiátricas, centros de día que beneficien aos vecinos da comarca de Galicia, aprobaron nos últimos meses esta moción por unanimidade. Erasmo David, coa atención dun grupo. Paralelamente, o día 27 de abril, foi rexeitada pola maioría do Partido Popular unha proposición non de lei na Comisión 15 do Parlamento na que se instaba a Xunta de Galicia a recuperación e posta de funcionamento do edificio. A non recuperación do edificio para os servicios públicos de carácter sociosanitario repercutirá moi negativamente na población de Mos e comarca, ademais da perda de patrimonio dentro do propio Concello. Habrá que engadir, ademais, a perda dunha oportunidade de desenvolvemento económico na zona por o movimento que se generaría no seu entorno. Por estar de edificio o sitio do Concello de Mos e por os amplios beneficios socioeconómicos que repercutirían especialmente en Mos e por haber sido esta corporación pioneira na demanda da recuperación, facemos o seguinte prego ao goberno de Mos, recabando, se así o desexa, expresar a opinión dos demais grupos neste pleno. Que a alcaldesa de Mos lidere a demanda ante a Xunta de toda a comarca, coordinándose con demais alcaldes e corporacións que aprobaron ou aproben a recuperación do antigo Hospital do Rebullón e a implantación de servicios sociosanitarios, que se constitúe a tal efecto unha mesa ou similar de coordinación entre alcaldes cuyas corporacións aprobaron a moción de recuperación e que esta mesa organice as accións necesarias para que se satisfaga esta demanda que é un clamor xeral na comarca e que se cree por esta corporación un grupo de seguimento cos voceiros dos 4 grupos municipais e a alcaldesa con fin de analizar a evolución da recuperación e propor accións pertinentes. Me gustaría que opináramos máis grupos sobre este prego. Xa sabemos que non se pode votar porque non é unha moción, pero según o reglamento y acabamos de ver un motivo ahora mismo. no, este é un prego. Por tanto, non se vai votar. E según o reglamento, a mí me gustaría que opináramos máis grupos se que o consideran pertinente, se non, pues que non conviene. Yo creo que iso nos nivel de xa fixemos unha moción onde aprobamos aquí todos os grupos. Creo que dixecho correctamente, non? Creo que somos pioneiros en iso. Vale. A secretaria que tome nota vendo que leo, ele solicitou tamén que a alcaldesa lidere na comarca. Creo que vamos a ter un problema con Caballero, pero Pois que ben. Vamos a ter un problema con Caballero, que se vai querer liderarlo. Xa que lideramos o comprometenta. Pero bueno, está ben. Pero eu pido por favor de que non fagamos estes, porque iso ao final pasa a ser unha moción máis. Vale. Conmigo non pasa nada, pero que ao final a vez con isto echamos a explorar alguén con moción de sitio. Vale. Eu gustaría que opináramos máis grupos, tal como o tempo do reglamento, se considera. Pero estos son los segundos. No creo, eu me di esta mañana, pero que se salía aquí, podía haber algún problema, no creo que está contemplado que opinen os demais grupos. A secretaria está aí. Se os demais grupos queren opinar sobre o Rebullón ou non nos preocupa o Rebullón, será vos.
Pero bueno, a ver, pues según a secretaria poden opinar, pero nos hagamos un debate aquí. Partido Socialista. Solo la voz. No, hasta no vamos a opinar. ¿Quieres opinar sobre lo que acaba de decir? Miguel, ¿quieres opinar sobre Mira, sí, simplemente vamos a ver. Hay una manía por parte del grupo de Ganamos que los demás quieren opinar sobre lo que dicen ellos. No son mayorcillos para traer lo que nos da gana a este pleno. Aquí se votó xa en ano esta moción, e punto, e fue para diante. Ahora, querer darle más vueltas, darle vueltas, pero, oye, vos falar por vos. Os demais se preguntan cuando le dan a falar. De feito xa presentamos o registro en relación á situación das instalacións das organizacións sanitarias. Hai actualmente unha definición moi importante tanto nas instalacións deportivas como poden ser as porterías, as portas de acceso, que tamén está, ao cierre perimetral, a lambrada, que está collido ali con paramos e demais. Despois tamén temos problemas con tenedores que no seu día están cerrados, que no seu día se precintaron, hai unha cinta plástica que indica que é unha mejora de servicio, a día de hoxe continúan ali, así, desde hai muitísimo tempo. Tamén existen pois as arquetas que están sen tapa, que tamén é un risco para a cantidad de rapaces que xogan e se moven por ali. E incluso está o problema do camiño de Forero, que dese muro de contención que se quedou dese tramo, que entramos treiro, que quedou sin facer, onde os veciños cederon no seu día o terreno, non se acabou por facer ese muro, por tanto, nese tramo non hai acera, é un problema de seguridade vial moi importante, porque a xente ten que invadir no medio dunha curva a carretera para poder chegar a salir da urbanización San Criterio. Entonces, nós queremos preguntar, queremos pedir, yo he dicho, que se poña en marcha un plan de mantemento de todas esas instalacións e que, dunha vez por todas, que se termine ese muro de contención que para nós, para os veciños de Mos, e sobre todo para aquela zona que reside muchísima xente, e non só na urbanización San Criterio, sino nas inmediacións que ven e van por aí, que se establece un plan de mantenimiento para todas, para esa zona que presenta unhas deficiencias moi importantes, onde hai que dar servicio a todos esos veciños que hoxe en día viven unhas condicións bastante precarias no que é no seu entorno. Ese no primeiro pleno. No segundo, queríamos propor que se leva adiante a mellora, que se pode ser humanización, que algo ten que pode ser excesiva, se non falamos dunha acera e que se amplíe o ancho do vial da estrada que vai entre a rotonda de Peña de Francia e o vial de a zona de Peinador. É unha carretera bastante transitada, está en mal estado, en algúns tramos é moi estreita, prácticamente dificilmente pasarían dos coches. Entonces, plantexamos que a rotonda de Peña de Francia, a carretera da vía, a continuación da carretera da vía. En algúns tramos donde está o paso operatorio. Sí, incluso aí xa se baixou en algún momento, esa zona tamén xa está deteriorada. ¿Cómo? Sí. Ali hai zonas moi estreitas, hai moita xente que pasea, sobre a mañá, cedo, que vai a andar por a carretera vía hasta Peña Francia, porque en principio non habría problema, porque desde o ponte hasta a rotonda, a carretera vía, pois ainda hai un tramo de arcén que é transitable. Sin embargo, nesa zona, onde prácticamente non pasan dos coches, para xente que vai camiñando, sí que resulta ser un peligro. Ali no seu día, cando fixeron esa carretera aí, tiña que haber estudiado un cacho hacia Sí, é certo que hai unha zona de monte, incluso ten unha zona que é un pouco máis baixa, pero sí que se debería mellorar, sobre todo porque é unha das vías principales de comunicación do Concello de Mos. Entonces, o que pedimos é que nos próximos planes, que non é porque se inmediatamente, pero nos próximos planes de mellora
de acondicionamento das estradas de Mos, así como se plantexou no seu día polo BNG a mellora e humanización da zona da carretera de Mos, que vai dos Uxeiros a Mos, pois o que plantexamos tamén é que se mellore esa vía, porque é unha vía das principales. E sobre todo para evitar o risco de andantes e conductores. E por último, a última pregunta vai en relación ao CIM, o Centro de Información Mundial, que se vai a pôr en marcha en breve, ou está en marcha. Entón, a pregunta é cal vai a ser a modalidade, quen vai a estar a frente do CIM, que persoas van a estar a frente do CIM, que profesionales, mellor dito, e cal vai a ser a modalidade de contratación destas persoas. Bueno, a ver, vamos por partes. Primeiro vou a responder polo tema da primeira pregunta de San Oloterio. O que é a pista, como se comentei a un membro do goberno, agora se van a fazer unhas reparacións que xa estaban previstas para a reparación na pista de Fruito. Se estaba pendiente xa na persona que vai a realizar as obras, xa se levararía que é un director de cara a tan pronto se pueda cometer obras que los aloteros se van a cometer, tamén se van a realizar ese muro que non para ahora tamén, pero cando teñamos o orzamento todo preparado, pero se vai a realizar obras importantes en esa zona toda esa aloterio, xa sabedes cando sea o momento. Simplemente un inciso, hai unha estimación de tempo máis ou menos en canto se van a realizar esas obras? Non se decir, este ano non van a ser porque todos sabemos de números e sin ver os números pois non dá, pero se van a facer obras, se van a solucionar muitos problemas que se están demandando. Depois a segunda pregunta era, ou tamén se miraremos o prego que se da carretera esa de David, miraremos a ver o tema ese, e agora o tema dos contenedores Primeiro me gustaría saber a que contenedores vos referides na vosa nota de prensa de que andan soltos ali, porque que non os topo os contenedores que andan soltos de selectivo, amarelos, que están mesmo que están ao lado da isla de Madeira, están contra a acera, están colocados ali e non se moven en absoluto. Bueno, non te preocupes que os agarrarei, pero como non os topaba varios días, e dixe, non topo ningún contenedor solto. Si, que faltan dúas tablas concretamente. Dúas tablas non la obra de director, que eu iba a poner obradoiro e non lle foi posible porque rematou o viernes. Pero se vai a arreglar tranquilamente, pero bueno, sobre todo me chocaba que non topaba contenedores por aquí. E respecto aos subterráneos, teñen unha reparación, pero bueno, se queredes preguntades por expediente, non é algo que dun día para outro desaparezan. Porque iso leva unha obra e quitar un contenedor subterráneo non é coller un contenedor verde e retiralo. Leva unha obra para acabar de unha forma correcta e sin ter ningún peligro, que non o ten ahora mismo. Porque sin funcionar levan tempo, porque non son operativos, non por nada, os propios personas que viven ali non é operativo, e agora se precintaron para non seguir perdendo tempo a xente botando ali. Pero vamos, miraredes a obra moi pronto, diso, pero votaredes cuenta que non se cortan polo pé e acabou. A intención é retirar eses contenedores que están soterrados e tapar a fosa. Exacto. Esa obra que se vai a facer. E, bueno, respecto ao mantenimiento, creo que tanto a DOA como o Baser, a zona de San Eleuterio, ten un mantenimiento perfecto. Tanto dos jardins como da limpieza. Bueno, non estamos falando, en este caso, dos jardins, estamos falando do mantenimiento, en este caso, das instalacións deportivas, arquetas que están en la zona sin arquetas. Eu digo respecto a limpieza e estamos falando de instalacións de obra, concretamente. Julio, falando disso, as arquetas, perdona, Miguel, un inciso, as arquetas non son do Concello, as que sacades vos nas fotos e demais son tapas de arquetillas da Cualia, que é unha empresa privada que sirve de maneira privada a agua aí a San Eleuterio, son usuarios privados, que son a través do Concello. Esas arquetillas son deles. Sí, pero se trasladou de que se arreglara. Vale, pero en este caso a obligación do Concello é trasladar a empresa concesionaria a que leva adiante o mantenimento. Pero xa leva reposto 50.000 e a veces non hai que incidir tanto no mantemento, sino tamén que a xente sea tamén un pouco cívica e non as arranca. Vale? E se nos miremos un pouco respecto a basura. A veces aquí tamén temos que ser responsables
transversales e non ver só as infraccións que se cometen, sino que nas cometen. Entonces, non é todo encima do Concello de dicir, oye, falta aquilo, falta tal, porque o que está dicindo da pista é totalmente de acordo. E pode ter as seus defectos e demais, pero tamén hai que mirar o uso que se fai da pista. Vale? Porque algumas veces hai que mirar a xente colgada, facendo un uso tremendo da pista, entón ese tipo de cousas tamén hai detrás. Sí, bueno, eso é certo, pero... E aquí todos temos que ser responsables, non só vir a denunciar, sino cando se viene un comportamento dese tipo, ou se non estar tamén pendientes disso, pues chamar a atención ou denunciar. Sí, por suposto. Pero tamén tedes que reconocer que esas instalacións levan sin un mantenimiento, o sea, non son palos de parques de xardín, sino un mantenimiento de instalacións que se deixou de mar hai moitos anos. E a mostra da biotera, que me vendo vos, na porta principal da panadería, xa está suxeita a un travexeiro, suxeito no chan, acorrillado, soldado. Hai un estado de óxido nas vigas principais, que iso non é cuestión de un mal uso de extraccións, iso é porque hai de saber, como dice Miguel. Julia, vou te comentar que na parte de atrás onde está ahora, que ahora se vai chavirá, non sei, en breve, esa piscina, o que é a poda dos árboles non se está facendo, non se fixo aí, se fai para unha doa, non sei se doa doa, non. Igual co peche perimetral, da propia organización, a parte de atrás, se limpiou ahora a vecina, limpiou a parcela de atrás. Justo cando empeza o último edificio, hai un cierre feito da propia organización que aí demás, que hago darlle continuidade para hasta o final, porque, bueno, ali son os rapaces e podemos que era producido. Iso é o que vai dirixido, creo. E a última era a pregunta respecto do fin. Que personas van a estar a cargo do fin e cal vai ser a modalidade completa. Vale, o fin vai empezar a funcionar o día 1. A partir do 1 vamos a dar servicio nos baixos de servicios sociais. A directora vai ser Elena, a psicóloga que temos actualmente no departamento. E para cumprir o regulamento do fin é obligatorio abrir de luns a venres. Vamos a abrir todos os días de 9 a 2, excepto os xoves que vamos a habilitar pola tarde para aqueles vecinos que necesiten un horario de tarde, que vai a ser de 3:30 a 8:30. Para cumprir co regulamento temos que ter unha xurídica e unha psicóloga que van a estar tamén nese horario e que teñen que ter a elección que fixemos estas dúas empresas, que realmente é unha contratación dos servicios menor, teñen que ter 200 horas de formación en igualdade. Entón, bueno, coa psicóloga e coas traballadoras sociales do departamento elegimos estas dúas empresas que son autónomos e vamos a empezar con elas. Non significa que... Quenes son? Pois unha empresa, unha psicóloga de Vigo, non recordo o nome da empresa, sei que se chama María, e a outra é Ana, que é a abogada. Ana? Ana Caballero. A desconcelleira? Sí. Ok. O horario do CIN non abre todos os días? Todos os días, todos os pola días. mañana, excepto os xoves, abre pola tarde. E os xoves non abre pola mañá? Non. E non ten obligación de ter 2 horas cada día pola mañá? Non. Nas bases levo iso. Non. Vai a estar a directora, que é a psicóloga, pero... Sí. Non, acabamos está enviado toda a xunta, temos autorización con ese horario. O jueves non hai pola mañá? Os xoves solamente pola tarde, de 3:30 a 8:30. Vale. Miraron, o sea, un proxecto para facer as instalacións, non? É un proxecto que iba a facer público, estaba Julio de Baixa cando comentamos dunha comisión. O acceso ten accesibilidade para a entrada, para xente que non teña mobilidade. Claro, ten accesibilidade. De feito, ali había oficinas da policía antiguamente. Pero ten a entrada da porta, o ancho e a rampa, todo iso pode acceder. Sí? Como Aurora, ti vas a salir moito xunto. María sabes perfectamente que é iso? Non tiña, onde estaba María non tiña. Precisamente María estuvo de Baixa porque caeu na rampa. A rampa sí, pero eu digo acceso da porta. O acceso non é unha porta de metro 20 de ancho. Non sei, eu non me irei as horas desde o fixero. Non, pero que estaba. Donde estaba María non tiña acceso. Non debería estar María, na antigua oficina da policía local. Claro, pero diceme que Pero María estuvo allí.
Non, bueno, existe unha temporada, pero ela se refire a outra temporada. Tiña oficina. Sí. Vale, salas, hai salas, por exemplo, fixeronse salas para privacidades, os que esos sitios teñen que ter privacidades. Hai dúas salas divididas con porta, con ventanas e dous despachos. Sí, cumple con os requisitos de esto, de estar claro de eso. Si non, non teníamos acreditación da Xunta. Eu quería hacer unha pregunta a Julia. Julia, mira, a nave de campus que está en frente a policía, no 2015, xa despois de proceso administrativo e de denegado, como está iso actualmente? Tenías que preguntar al urbanismo. Sí, no, pues, sei que eu haberé fai xa tempo, consultei o expediente, si que hai xa un presuposto para o derribo. Eso que te iba a decir. Pero mirache tanto o presuposto do derribo. Claro que non sei se o Concello non executou porque non pode ou claro, pero bueno, entendo, unha vez que se executa, automáticamente se le pasa o recibo a este propietario. Claro, pero hai que ter primeiro os cartos, por mucho que sea execución subsidiaria. O problema ahora mesmo que o Concello non ten recursos para poder, ese é o problema, non? Xa o que é a parte legal e xa os procedimentos xa chegou a sufrir. A non ser que ele recurra a un presente que outra cousa. De momento está con derribo. Vale, gracias. Presentamos por registro un prego, presentamos tamén por registro, temos unha nave, a antigua nave de Lourinha, dos Polos, que está aquí na zona do Camino do Pombal, de Louredo, e solicitamos que, polo risco que entraña, que non ten ningún tipo de barreira física que lle pida calquera vecino entrar, sobre todo pensando nos máis cativos, pedimos que se faga o trate co propietario para que poña un cierto contrato. Sí, estamos pedindo que se faga. Luis, temos... Luis, paso por aí. Luis ou me da igual, ven ao goberno. Temos as obras da 55, que podemos mirar como está. As obras da 55, todos miramos como está, sabemos que, bueno, xa preguntamos outra vez, me dixeron que as obras iban dentro do tempo marcado. Quería saber se o Concello sabe algo dos plazos desas obras, se sabe por que están paradas, se ten unha información. Bueno, eu preguntei sobre eso ao director de carreteras e dixeron que era unha reforma dos proxectos que estaban facendo, que non os proxectos que estaban reformando e que tiñan un tempo e que de momento non estaban reformando. Eso é o que me dicen a mí. Non sei se é por recursos, por que... Si, eso sí é certo, que nos comentou que a ver se nos foi sitio de proxecto que era... De todas formas, sobre aquí na rotonda hacia salida hacia San Luterio, sei que van a reformarlo todo. Me refiero casi ao proxecto, pero que está en escrito e que non teñen claro, non? Claro, sí que no último que te preguntamos, sí que lo dixes que había un problema de expropiación xusto na obra esa, a salida rotonda para San Loterio, pero bueno, o resto da que están facendo de ampliación e de melloras de saídas e entradas da autovía, iso tamén está afectado por esa modificación de proxecto. Eu entendo que é así, por lo menos a mí non que me contesta, entendo que é así, pero... E aparte, a mí outro día me comenta xente que ten un poco na rotonda, na curva xusto do norte, aquí lo moveron todo, van a ampliar a curva, moveron todo, son os pilotos, os pilotos que había ali, movernos e colocamos tal vez, pero volvernos na curva de norte. Curva de norte. Sí. Bueno, aquí lo que se olvidaron, el estante de ali van a ampliar, se sabía que está limitado, marcaron que era protección de la vía, o que era aqueles tochos de hormigón. Aquí lo quitaron e volvemos a pousar en riba. Eu non sei se iso ten que entrañar un risco, porque vai coche contra iba que a pousar e non están feitos un só bloco. A ver, eu digo que copiaron os proxectos que falan, pero imanto non vou estar a dicir pero iso entraña. Se realmente esas obras son para mellorar aqueles puntos máis críticos da vía, da autovía, ahora mismo as obras que hai están facendo de agravar esos puntos, non están mellorando para nada. Canto máis tempo, canto máis se vai no tempo, peor os vecinos. Eu non sei se da maneira que quieras ti, pero están facendo os carriles da aceleración de entrada na autovía que sean máis largas. Igual, na curva do Molino que dices ti, ao principio tiñas que entrar, facer stop, esperar a que fueras libre. Aí ahora esa pode...
desde este grupo pedimos ao grupo do goberno que, aparte de preguntar, estar encima desas obras. Hai que preguntar a Fomento e intentar incidir que as obras se trabalan. Non que non pode saber, que non entendemos, aparte están os orzamentos do Estado, que dice que é unha partida presupuestaria para o 16 e 18, e hai que coincide que aí se están esos fondos hai que impartir, hai que implantarlos, non se pode salir son pagados as obras. De todas formas, nos vai cousa de 2 meses ou así, o director de carreteras aí con a alcaldesa, comigo, miramos un tramo en Camega, nunca dixo de que se iba a parar, de que están para a reforma do proxecto, que iso que se produce. Luís, todos miramos como están as obras, non? Claro, que non se pode firmar nada. Eu digo iso que me dice. Sobre este asunto. Aquela casa que está ali, donde estaban todas as obras que paralizaron, despois dos escaleres en frente da Amadeu, aquela casa al final van a expropiar, non van a expropiar, vai quedar o mesmo? A casa que quedou, a que te refieres a casa? Aquela casa que fai esquina. Aí sí, expropiaron. Esa casa queda no medio, como se fuera unha rotonda, vamos. Expropiaron. A única que expropiaron foi a que tiraron. Esa quedaría en pé. Que eu tiña conocimiento, non. Claro, pensamos que era París, para que quedes. Eu tiña conocimiento, non. Hostia, menuda historia. Por eso dice que están formando proyectos, aunque de la reforma de todos los proyectos no hay a casa esa. Pues menuda historia, hombre, non sei cal é a posición do comentario, pero como seguridade vial, echando a cabeza no medio, era a maneira. Sí, era un prego con Julia. Outro día, unha reunión no Parlamento coas agrupacións animalistas, foron de xente que está colaborando co tema dos animais aquí en Mos, pois xente de Grena e de colonias canguesas. Eu non fui porque non pude ir ese día, que estaba tamén invitada. Entón, ali falouse, isto foi Cristina exactamente, que non fixo, falou do gran servicio que se estaba facendo en Mos cos gatos, e eu pido que isto se leva adiante, que se siga atendendo a esta xente para poder traballar cos voluntarios, porque na súa man toda a axuda que poda ser, porque naqueles están facendo, se desde o Concello non se fai a esterilización, a parte da esterilización que pagou o Concello unha colonia, hai tamén que dar de comer aos animais, hai que levarlos ao veterinario para outras cousas máis, e isto pode ser, eles poden facer, están facendo unha recollida de voluntarios, e isto se vai damando o Concello, pode ter moito máis resultado. Quero recordar que cando se fixo a recollida en Puseiros, con Casaldó, pagouse unha factura moi superior ao que se pode facer aquí, que se pode facer moitas colonias. Entonces, iso era un prego para Julia. Vale, me sorprende o prego, Aurora, porque Cristina me chamou, como entenderás, sí, e comunicou que había ido ao Parlamento, que eu era ellos que me invitaran, como non foi a situación, me dixo que sobre todo me chamou a felicitarme e a dar máis gracias porque o Partido Popular a tratou perfectamente, por recibirnos, estuvieron falando con eles, e é verdad que lle comunicaron a gran labor que se estaba facendo en Mos, por suerte dos poucos concellos que se fai, entón non entendo moito o prego, e continuemos na mesma línea todos, e non a desvirtuemos, porque o millón isto non lle beneficia a nadie. Que non quede parado, porque eu digo... Non está parado cando estamos tendo reunións continuas, cando se está traballando, e cando te digo que falei con Cristina fai 3 días, para comentarlo do Parlamento, entón, me parece un prego fora de lugar. Pero, bueno, o único que podo decir desde aquí, que eu coas protectoras que estou traballando, seguirei traballando igualmente. Perfectamente, era solamente iso. Quería preguntar tamén a Luís, a obra da Rectoral está parada, pasa algún problema, como está? Como pararon as obras? Ou pararon por sin máis? A obra da Rectoral que sí, que pasa que ahora hai que esperar, unha vez que vivo aprobado iso, todos os permisos, hai que esperar por os muros, que son muros que pagan casi 3 meses,
Entonces esa empresa dixo que paraba unha semana ou 10 días e que volvería. E aparte agora temos que esperar por o permiso de patrimonio para mover o que vai ali. Porque mentre non teñamos o permiso de patrimonio non podemos tocar o teio. Porque o cruceiro vai a ser o seguinte que se vai facer, digamos, o máis rápido. A vez que teñamos o permiso de patrimonio, que parece ser que non hai problema ningún, salvo que o poñamos onde é normal, no que teñamos ese permiso, agora non empezamos, pero non pasa, de momento vai todo normal. Vale. Non, como marcharon as máquinas, non sabía que pasar. Perdona, Aurora, se con iso, quería facerche unha pregunta. Nas redes sociales, o grupo Gañamos Asamblea Veciñal vos estáis representados nese grupo, me imagino, de o vosso Facebook oficial, por así decirlo. Sí. O outro día sacades unha noticia que decía tal cual, dice, esta noticia confirma que publicamos no noso boletín. A rectoral da antigua torre medieval, ademais, deberá destinarse un uso cultural no centro de día, deberá estar na instalación de reunión. Pero con este goberno de Mos, todo funciona ao revés. A empresa constructora tiña que estar baixo a dirección dos arqueólogos, pero xa vedes, puntos ofensivos, etc. E compartides unha noticia que é do Faro de Vigo. Sí. E a noticia dice o siguiente: las obras se están desarrollando dentro de un par de semanas en las inmediaciones para humanizar y tal, así lo confirma Francisco Alonso, uno de los arqueólogos encargados de supervisar las obras que se están a llevar a cabo en la Casa Rectoral. Y a noticia continúa, ainda máis abaixo, dice las obras de ejecución del proyecto que permitirá la integración de la zona de aparcamiento del cementerio municipal en el área de la Casa Consistorial, que está adecuando y está protegido por patrimonio, por lo que la empresa encargada de las obras, COPSA, trabaja mano a mano con la firma Estela Arqueología y Patrimonio que supervisa las actuaciones. Entonces digo, ¿qué pasa aquí con esto? ¿Equivocástevos? O Faro dice que as obras están paradas. No, o Faro dice que as obras están paradas. O Faro dice que a empresa está traballando man a man con un grupo de arqueología, que son os que supervisan e levan a cabo as obras, e arriba decides que a empresa constructora tiña que estar baixo a dirección dos arqueólogos, pero xa vedes, este concello funciona ao revés. Entón, pregunto-vos, porque igual os arqueólogos... a parte verdadeira e que a parte falsa. Igual os arqueólogos tiñen que... No, estou preguntando, sí, perdón. Entonces, digoche, aquí o que está se confundido con esta noticia, porque o que está dicindo que as obras se están facendo sin supervisión de ningún arqueólogo. E despois, ainda tedes a desfachatez, porque non se pode hacer de outra maneira, de compartir a noticia donde decides, donde dice o Faro neste caso, que as obras están supervisadas polos arqueólogos e por patrimonio demais. Entonces, vos digo que, oye, que seades un pouco, oye, as cousas faledes en prol da verdade, vale? E se queredes criticar algo, criticalo en prol da verdade, pero non digades primeiro unha cousa, logo compartades outra. Ou se non fijaros que compartides. Por iso foi a pregunta ahora mismo. O sea, unha cousa non é que supervisen e outra que leven a man dos arqueólogos. Entendécheme perfectamente o que sí. Está aquí claro, está nas redes sociales. Vamos a ver. O que vos seguido é que non confundades a xente. Se unha vez que empezamos a para traballar, ten que estar o arqueólogo, senón non pode empezar a traballar. Se un día lle dá por darle un dolor de estómago no camiño, e non chegou, a para non pode empezar. Está bien, ya. Vamos, que non só estamos máis preguntando, temos que querer preguntar. Vamos. A nosa crítica non vai para aí, pero se pudiéramos empezar a falar disso, tamén preguntaríamos onde está o arqueólogo cando se asfaltou o parking que está detrás do concello, entre a Casa Electoral. Entón tamén preguntaríamos onde está o arqueólogo, onde estamos os informes do arqueólogo. Claro, que vaya doler a barriga, probablemente. Non nos confundimos a ninguén cando a crítica no Facebook, o único que facemos é dicir que realmente se existe temas moi importantes que hai que darle e destinalo que hai destinado, non a algo que vos estarás enterrando e queres que sea non vai ser nunca funcionado. A crítica é esa, Camilo, non pode Camilo, non pode iso non vos discuto, que estades, o único que vos critico é que aquí está dicindo que non estaba en supervisión de nadie. Veña, agora termina. Era unha cousinha máis que me quedaba tamén para Luís. Mira, no ponte da vida diante do Concello, a subida da Porteliña, o ponte da Beixo do ponte ali na subida, vale, unha das aceras está sempre rota, porque non sei, os camións pasan por arriba, rompen
Eu fixe, bueno, outro día unha persona da Vida Capilla rogoume que por favor que intercedera porque o seu imán que lle deu ten unha camiña mal e se ha caído 2 veces aí tropezando nas pedras. Entón, se non se pode, se as aceras pasan por riba, poñer que sea un volardo ou algo para que os camións non pasen por riba. O sea, o pouquiño acera que hai se está sempre desfeita. Sí, eso é verdade, pero iso dos camións que pasan por aí por encima do xa sacamos do reo. Ao final vou pillar a acera, vou botar un pouco de cemento e morrer. Poñerlle un volardo destes e xa os camións non poden pasar por riba. Non sei, é unha idea. Vale. Patricia. Vamos a ver. A principios de febrero, o Partido Socialista presentou unha moción para a creación do CIN, unha moción tipo, como dice a alcaldesa. No pleno, o Partido Popular votou en contra, sacando que se non, nin o partido a mí, que se non tiña puñetera idea, que se non iba polo tal, por cual, disfrutou a alcaldesa non está, que non estuera de ela, disfrutou. Ao terminar o pleno, como me dixo que levaba meses traballando no tema, o que pasa que eu, como non me informaba, non tiña nin idea, marchei polo Concello ao terminar o pleno e pedí mirar o expediente do CIN, porque se levan meses traballando, pois hai algo, non? Pido o expediente. Os poucos días, bueno, de 2 a 3 semanas, non aparecía a solicitud onde pedía mirar o expediente. Volvín a mandar a solicitud. Entonces me dicen que o único que hai que é a solicitud para a creación do CIN. Cando miro, está de fecha 14 de marzo, o sea, posterior a presentación da moción, que aquí se me decía, que se levaban tempo, que o que pasa que non me enteraba, que patatín patatán. Entréganme a solicitud. Que non había nada máis. Entonces, dixemos que para nós que era unha venta de fume, e se creaba que sería gracias á presentación da moción do Partido Socialista, xa que desde febreiro que nos a presentamos foi que nos empezou a facer algo. Agora creouse o CIN, encantados, estamos encantados e que ojalá marche ben, que a xente que o necesite, que acuda e que teña, bueno, que se dé as solucións. Pero este fin de semana empecé a ler a noticia, alegroume de que a creación do CIN se empezaba o día 1, pero cando miro que se nos chaman de mentirosos ao Partido Socialista, que engañamos aos veciños, que eu pregunto, onde engañamos aos veciños? Porque a mí non me consta, ni nadie me fixo constar de que antes de febreiro o goberno estaba traballando niso. Cando o traballo todo foi posterior á presentación da moción e máis posterior ao pleno donde disfrutamos aquí dicindo que si patatín o mismo. Entonces, pregunto, e despois xa non vou entrar en que será máis Feijóo, que Touriño, tamén se 9 anos despois con máis usuarias e todo non se entregan máis cartos, mal vamos. Entonces, sí, progresa todo menos iso. Nada máis. Sobre iso nada máis. Eu non che podo responder iso. Nada, eu só que as negociacións que foi a alcaldesa a secretaria xeral de Igualdade non está ya sen ningún expediente. Evidentemente, ela vai a xunta e que nos traencipamos. E iso foi moito antes da moción. Eu sigo sin creelo porque, ademais, he visto que a alcaldesa cada paso que dá sempre é con nota de prensa. Sabemos que cada noticia, cada cousa que se fai ten 50 notas de prensa. Entonces non me creo que se levara o tema porque senón xa tendría salido na prensa polo menos 3 veces. Entonces non o creo. É o único papel que hai é do 14 de marzo, mes e pico antes, despois de nos presentar a moción. Sabes que a vosa moción presentástela debido a un problema que hubo en el Concello de Pontevedra que empezaron un CIN. Exacto. Foi por iso, non que vos preocupara que non tuveramos un CIN en vos. A moción si vos hai felices que o CIN gracias a vos. Exactamente, por iso penso que a alcaldesa empezou nese momento tamén a traballar co CIN, porque como estaba dicindo unha cousa na Diputación e no Concello non estaba, ela non o tiña, nin estaba cumplindo, dixo, vou ter que poñer máis pilas e facelo. E iso creo que foi tamén o que lle motivou. Non o tiñamos porque non nos facía falta que o tiñamos co papel, con rodilla, que esa que
Fai unha pregunta, Patricia. Pero podo Fai unha pregunta. falar, non? Queda constancia, como que Claro, os demais, sí, lo siguiente me confesarás. Pero creo que como fin vais aos xoves, pois hoxe era o día de falar. Se non está... Queda hecho unha pregunta feita que eu quixo responder. Despois, nada, ya Luis, que os cosos que se puxeron no school están todos tumbados. Deben quedar 5 ou 10. 10 creo que contei. Pero iso... Porque vaya, estánse gastando cartos públicos ali para que os nenos vayan con seguridade e todo, quedarán 5 de 10. Pero a asociación de pais que se colegio xa sabe o que hacen esto. Nos estreitimos, buscamos o que importa ahora. Si son esos propios que estaban pidiéndonos a seguridade dos seus fillos e puxamos toda, eles mesmos ahora, pois por chegar aquí, a hora que chegan, por as casas que traen, saben, non importa, pero todo. Ademais, cada nos primeiros, claro, donde apacan. Que os sabemos. Nada máis. Emilio. Bueno, pois moi breve porque xa o tema está sendo bastante largo. Decir que levamos tempo xa no cruce de Lobedo, no empalme onde se sale da carretera de Santiaguiño. Ali hai unhas proteccións do lateral da carretera tiradas xa hai moito tempo e calquer día de noite, o que sea, pois é fácil que se algún se aproxima cae ali. E que non leva moito tempo tirado. Tuvo unha pequena cinta, pero eu o día que o estuve mirando e saquei fotos, hasta incluso atei a cinta, porque estaba tirada. Pero agora non está tirada. Emilio, ese vial é de Fomento. Correcto. Si comunicou ao Fomento, se puxeron en contacto coa Ría de Aguas porque teñen unha tubería tamén que pasa por ali. Sei que iban a facer para rehabilitar aquilo, para arreglalo, sei que estuveron aí, vale? Porque se lle pode avisar a entidade de conservación que vaya ben. Claro, por lo menos que lle poñen algo ali, unha protección plástica, o que sea. Lo que pasa é que o que estuvo ali foi o vigilante, estuvo de baixa un tempo. Entonces, bueno, eu volvo a decir que poña ali que vaya aquilo ben e fora. Pero é de Fomento, iso. No, sí, teño claro, por lo menos ese giro, porque o normal é que si hai aquí un accidente, casi sempre vai ser vecinos vos. Despois, o espello que había, bueno, que supostamente se puxo, desapareceu nos días, non sei se o roubaron, se había falta do outro lado, houve que desmontalo, pero claro, eso non é a resposta definitiva. O espello frente de Viveiros, aquí indo hacia as Balutas, hacia o instituto, pero vale, entón, pero bueno, vai que vos era falta. A mí faría falta algo. A mí tampouco. Pero, o sea, non pode ser a solución porque o roubaran, porque igual veñen un día rouban o concello e quedamos en concello. Non, habrá que poñer outro. Entón, habrá que poñer unha torreta en condicións onde sea moi difícil que alaen, ali sigue habendo peligro. A justificación non é que o roubaran. Habrá que buscar unha solución. Nada, eu quería comentar que o camiño da Clingosta que se reparou hai pouco tempo volve a estar casi igual. Bacheado, sí, foi bacheado. Sí, pois volve a estar. Vai desafotar. A mí non vai faltar o Clingosta. Vale. Vai desafotar. Quería outro día me dixese por teléfono o tema de Atín, simplemente para que quede constancia aquí no pleno como están as obras para a presa de Atín, para o camino. Non ganamos para la Montades todo. Bueno, como che comentei outro día aquí, para o resto, xa se fixo un levantamento topográfico na zona do exterior do Colegio de Atín para proceder a que, bueno, está o proxecto Manuel Doucero, que está pendente de facer a valoración para elevar o expediente á Consellería. Vale? Tamén lle comentei que eu estuve en co jefe territorial o 26 de abril, donde se lle entregaron as necesidades de cada centro educativo. Estamos pendientes de que nos chamen da Xunta porque solicitamos unha cita co Conselleiro. O xefe territorial me quedou de decir antes de final de curso pois con que partidas contaríamos para cada centro. E iso un pouco que o que vos podo adiantar. Si tamén o tema da senda,
que o levantamento das actas de expropiación está para o día 2 de xuño, que vai ser na Asociación Veciñal de Nosa Terra. E no pleno de Francia, que se vai presentar a Xunta para que se mellore? Pois temos presentado o tema dos falsos techos que están pendientes. Estamos facendo unha valoración dos ventanais para o cambio e temos tamén presentado, pero bueno, isto creo que é novidade porque se presentou no proxecto que se vai facer no Obradoiro de Forjado. Sí, que está solicitado, se ben concedido, aí o Concello pois faría o que é un patio cuberto que levaba pedido o centro para os alumnos, para os nenos que estuviesen divididos nos recreos, os de infantil e os de primaria. E creo que nada máis. Vale, gracias. Na estrada da vía, da rotonda da Plena de Francia hacia a rotonda das Leiteiras, aí me comentan un veciño que cando foi temporal caeron as árboles, cortaron os troncos, pero as colas quedan tiradas ainda nos márgenes do viario. Si isto é verdade, se retire todas as ramas que quedan aí. Eu non puntuaría menos, pero bueno, se me dixeron se estar así. Confirmando. Despois tamén comentaron a empresa de limpeza de camiños que está contratada, imaginamos facendo correctamente o seu traballo, non? Tedes unha queixa deles ou algo? Porque pois aí na zona do Castro pasaron limpando e a 15 días foron o Pereiro do Concello e pasa que o que es, bueno, en teoría iban a repasar o que fixo a empresa. Bueno, aí que se conteste cambio, pero a empresa de limpieza limpiou un trozo do Castro e ahora están limpiando porque a festa de máis foron os inferiores do Concello, pero non están repasando nada do que limpiou a empresa, non, Cambio? Non. É para ti? Non, o que pasa é que a empresa baixou da tapería para baixo, casi me chegamos por riño que eu non quería que xaban tanto para lá. E agora, claro, hai un tramo que fixeron eles trabajaron limpando os parques por o Concello. Bueno, están facendo en todos as festas que hai, non Vale. Comentaban hoxe que están se recoller o lixo na zona da Florida, nas Leiteiras, ali. Levado os xoves, os contenedores cheos de lixo. Vos aí. En Dornelas? Sí. Esta mañá mandaron unha avisa de... E depois esta mañá estive vendo a senda que se vai facer. A senda esa sectores aquí a pleno, eu, ao final, non nos gusta. Digamos, a senda está moi bonita, todo. Va a quedar moi bonito, seguro. Pero o problema é que temos un vial de 6 metros, no plan será en vial de 10, e ao final mantemos un vial de 6 metros. Se millora, pero ao final non facemos ni o que temos plantexado no plan será. Para nos a eso non estamos... Non nos gusta, digamos, ese tema, non? Seguro que va a quedar a senda moi bonita e todo eso. Senda de todos, sí, claro. Vale. Entón, eso sí, unha vez que se fai esa senda, se melloran as curvas, algo se mellora, pero que sí, creo que non está contemplado o alumeado. Se mellorar o alumeado, non sei hasta que punto eso nos solicitamos que o goberno pues, mire ese tema. Vale, porque si esa senda... Eu falei con Ramón e espero que non venga. Eu creo que sí. Bueno, pues si ven, fenomenal, vale. Eu creo que sí, que debe estar. Seguro, pero Ramón díxeme que non, pero bueno, porque hai vacos, hai existente, se non hai que mellorarlo, porque al final facemos unha senda, incitamos que a xente vai andar, entón hai que mellorar por lo menos o alumeado, vale? Si está protestado, está protestado. Pois enseñar todos os machos eses que non queres. Nada máis. Bueno, moitas gracias a todos.